de consideracións sobre unha noticia que se coñeceu hoxe e a presentación dunha nova denuncia respecto á construción que se está levando a cabo na Illa de Arousa no edificio que xa todo o mundo coñece como Villa PSOE. Miren, hai meses que vimos escoitando noticias sobre que poñen en cuestión a legalidade do edificio que se está construindo aí. Do edificio onde veranea o señor don José Blanco nun ático de luxo e onde veranean outros destacados e coñecidos cargos do Partido Socialista. Agora acabamos de coñecer que se interpuso outra denuncia. E, dende logo, coas cousas que se sabían e coas cousas que se van sabendo, eu creo que cada vez se vai apuntalando máis o que antes empezou sendo unha sospeita e agora é prácticamente unha certeza. Que en Galicia, se eres socialista e socialista con cartos, as leyes parece ser que non van contigo e, do contrario, xa te podes preparar porque nada do que se lle permite a estes cargos socialistas parece ser que se lle permite ao resto dos galegos. Mire, a mí me gustaría que nos explicara o señor Touriño como pensa compaxinar todas esas proclamas que nos fai sobre a protección do medio ambiente, sobre a protección do litoral, cun feito claro. E o feito de que hasta hai 3 anos na Illa de Arousa existía este pinar virxen e agora mesmo na Illa de Arousa xa non existe máis da metade do pinar e o que existe é esta mole de edificio a menos de 40 metros da ribeira do mar. Esa é a realidade do lugar onde viven destacados representantes do Partido Socialista. E esa é a realidade que o señor Touriño terá que confrontar con todas esas proclamas que nos fai.